De pequeno encantábame xogar ao pilla-pilla, polis e cacos e ao fútbol cos meus amigos. Agora ando con outras cousas que para nada son un xogo e fan do meu traballo o máis gratificante do mundo. Chámome Anxo e son enfermeiro. De neno era un terremoto. Xogaba ao fútbol, ao escondite, ao trompo. Pero xa daquela prefería a compañía da xente maior. De aí atopei a miña vocación. Agora teño a gran sorte de formar parte de moitas familias. Son Manu e son auxiliar de xeratría. Eu tamén era de balóns, de fútbol, de baloncesto, o que fose con tal de correr ao aire libre. Por sorte, podo seguir facendo iso porque teño o mellor traballo do mundo rodeado de nenos e nenas. Chámome Aarón e son mestre de educación infantil. A miña mensaxe para os rapaces e rapazas que están decidindo que estudar é que non se agobien. Hai tempo para probar, equivocarse e cambiar de camiño se fai falta. A vida é unha carreira de fondo e cada un chega á súa meta cando lle corresponde. Mirada a min, primeiro estudiei Administración e Finanzas e cando xa estaba traballando nunha fábrica de xeno para dedicarme á miña verdadeira vocación. Acompañar e axudar a estas persoas tan valiosas que son os nosos maiores. E todo isto foi gracias ás opcións que me ofreceu a FP. E aquí estou eu, cos máis pequenos, ensinándoos a compartir, respectar e axudar. Velos medrar, os seus primeiros pasos, as súas primeiras palabras, é maravilloso. O que decía antes, o mellor traballo do mundo. Así que xa sabes. Que non te enreden. Ti elixes.